As protestas pola suba da taxa do lixo chegan agora ao sector das vivendas turísticas en Vilagarcía. O Concello considera que teñen que pagar máis porque xeran máis lixo que, por exemplo, un cuarto de hotel. Os empresarios creen que é unha medida que o BNG lle impón ao Partido Socialista. As vivendas turísticas agroman en Vilagarcía como en moitos outros lugares. Agora estes balcóns pagan polo lixo o mesmo ca unha pensión ou ca un hotel, 27 euros o ano por habitación. A experiencia destes anos danos a ver que os pisos, as vivendas de uso turístico, pois xeran unha cantidade de residuos moito maior ao que estaban tributando. Así, as vivendas turísticas pagarán polo lixo o mesmo ca unha vivenda particular, cun plus de 6 euros o ano por habitación. Nós estamos de acordo en pagar igual que unha vivenda normal, por suposto, non faltaría máis, pero tamén é certo que nós non nos generamos residuos pois como outro tipo de aloxamento. Entre outras razóns, porque a xente que se aloxa nas nosas vivendas prácticamente desayuna e dúchase. O aumento entrará en vigor en xaneiro e un acordo entre o Goberno Municipal do PSOE e o grupo do BNG. Non olvidemos que o cidadán que usa a súa vivenda como uso residencial é un uso residencial, pero unha vivenda de uso turístico está facendo unha actividade económica. Isto é unha postura que está adoptando o BNG en moitos concellos onde teñen, en este caso, os gobernos minorías. Como os propietarios de vivendas pasamos por aí, pois agora mesmo somos os culpables de casi todo. O Concello calcula que en Vilagarcía hai agora unhas 600 vivendas turísticas.